Vale, pois estamos chegando xa coas últimas entrevistas. Entrevistas, polo menos conexións en directo. Temos agora a Cova, a Sara e a Claudia na Jaima de Ados e a Irmandade de Donantes de Sangue daqui da Coruña. Así que damoslle paso, adiante compañeiras. Hola, como vos chamades? José Manuel. Elba. Eu son Claudia. E Sara. Que é unha hermandade de doantes de sangue? Unha hermandade de donantes de sangre, como o nombre di, é unha asociación de donantes que son de sangue. Poden ser xente que xa foi no seu momento doador e posteriormente, inda que non podan donar, poden seguir pertenecendo á hermandade de donantes. É unha oficina de, bueno, pois que atendemos a xente que son doadores. Cantos anos levades facendo isto máis ou menos? Eu levo 30 anos traballando aquí, en donación de sangue. É 45. Son moitos. Cal é o vosso obxectivo con todo isto? Básicamente, é atender a xente que pase por aquí para que se conciencie sobre doar sangue. Dando, bueno, como vos bichedes vosotras, pois facendo temas relacionados ca donación de sangre, como podían ser chapas, como poden ser dibuxos, e, bueno, de alguna maneira tamén atender as inquedanzas da xente que pasa por aquí e ten descoñecemento de moitos temas sobre doar sangue. Que lle dirías ás persoas que non doan sangue por medo ás agullas, para que perdan ese medo? A ver, doar sangre non doi, ao final é como facerte unha analítica de sangre. Ademais hai que pensar que imagínate que esa sangre a necesita un familiar noso ou a necesita un amigo noso. Aí parece que todos os medos desaparecen. Pois o mismo pa xente que non conocemos. Todos os días hai xente que precisa sangre para solucionar o seu problema de saúde. Pois aí é onde entra o de doar. E de que cor é en realidade a sangue? Que cor? Normalmente vermello. Estes tonos máis oscuros ou máis claros, pero vermello. A azul non queda, ahora últimamente hai pouca. Só nas redes sociais. A sangre separamos en componentes. Os glóbulos rojos son de color rojo, o plasma é máis de color amarillo e as plaquetas tamén son de color máis amarilla. Por que hai tantos grupos sanguíneos diferentes? Non temos todos o mesmo sangue. Evidentemente non todos temos o mismo grupo sanguíneo. No, hai varios grupos sanguíneos que son os principales, que son os que se chaman como ABO. AB positivo, A negativo, positivo, etc. Hai outro tipo de grupos que son menos comuns, pero que tamén os hai, que non son os habituais que son que coñecemos, non? Son menos, ten menos cantidad de xente, pero existen. Bueno, pues un señor que descubriu os grupos sanguíneos, que se chamaba, que era austriaco, Karl Steiner, e foi o que diseñou o que é os grupos sanguíneos. E a partir de aí, bueno, pues é co que traballamos desde entón. Cantas vidas pode salvar unha soa donación de sangue? Pois unha sola doazón pode salvar 3 vidas, porque a sangre nunca se pon tal e como xa sacan. De cada doante se benefician 3 enfermos, porque se separa, como se dixen antes, en plasma, glóbulos rojos e plaquetas. Unha curiosidade, como se pode levar a sangre os órganos dun hospital a outro sen que se estranquen? Bueno, a sangre normalmente, cando vedes os autobuses eses en que doa a xente, hai un vehículo que está refrigerado e que se encarga de recoller esa sangue que se doa tanto no bus como nos puntos fixos. Eso se procesa en Santiago e se leva en vehículos adaptados con unha refrigeración determinada para que non se danen. E dai logo, cada hospital que necesita se manda desde Santiago, desde Ados, a calquer hospital que necesita. Da mesma maneira, con un vehículo adaptado, con refrigeración para que non se poda danar. Pois, isto sería todo. Moitas grazas. Adeus. Nos esperamos ano que ven. Adeus. Adeus.